Como non pensar nos nosos maiores, os que tanto nos coidaron, as persoas que hai que escoitar, porque son as que máis saben, nós temos que coidalos tamén, sí, que é moi importante, de verdade. Eles tamén se teñen que coidar, como non, e demais, por motu propio. Ademais, é moi interesante que agora surxen estas iniciativas, actividades, para que se manteñan eles activos, e ademais, en pandilla, moito mellor en grupo, que sempre se pasa moito mellor. Fíxate, porque imos coñecer unhas mulleres que nos van demostrar que nunca é tarde para poñerse en forma, porque agora podemos comezar con 70, con 75, con 80, o caso coidarse. Hai quen pensa que os anos traen límites, pero neste centro puidemos comprobar que tamén traen decisión. O deporte individualizado está máis de moda que nunca nos nosos maiores. Mellorar a mobilidade, tratar doenzas e, sobre todo, socializar. Benvidos á revolución do mundo do deporte. Pois o primeiro día é verdade que moita xente ven con algún tipo de medo, porque ao mellor nunca se expuxeron a este tipo de actividade física ou este tipo de situacións, pero co cabo da práctica, co cabo das sesións, acaban encantados porque notan a melloría no seu día a día. Valoramos rangos de movimento, se hai algunha pequena asimetría de forza, se ten algún tipo de dolencia ou enfermidade para ter en conta a hora de elaborar o entrenamiento, e a partir de aí empezamos a traballar con él da mellor maneira que poidamos. Yo llegué aquí para conseguir una meta y la conseguí. Mejorar mi cuerpo, los hombros, las rodillas, todo. Veñenos decir que son capaces de camiñar cas bolsas da compra ata a súa casa dentro do supermercado, ou que son capaces de baixarse a xogar co neto, de coller ao neto e levantalo no aire, cousas que antes no pasado lle costaría e agora funcionalmente son moito máis activos. Máis masa muscular, máis flexibilidade, estou moito mellor. Eu estaba así doblada, eu estuve así. Así doblada non me enderezaba, que vim para aquí e mellorei moitísimo. Y llegué con el cuerpo y la mente muy débil, y hoy por hoy estoy mucho mejor, el cuerpo lo tengo muchísimo mejor. Eu penso que para a miña idade é fundamental o exercicio, tanto andar como facer exercicios de outro xeito. Axudoume moito para o equilibrio, axudoume moito tamén para a coordinación, hasta para a memoria. Non son tan dependientes, entonces conseguimos que eles melloren tanto física como psicolóxicamente. Aquí como se fueran familia todos. E temos aí un jefe buísimo. Eu prefiro grupos pequenos de 4 como somos aquí, que non grupos de 9 ou 10 persoas que non se pode atender directamente cada un. Faz un pouco como adestrador, pero tamén como psicólogo. 30 segundos, que son moitos segundos. É que os segundos aquí pasan moi lentos, verdad? Sobre todo cando den as rodillas. E se subes un pouquiño, botanche a bronca. Máis para baixo, coas pernas máis abertas. Hai lista de espera e adestradores agora mismo somos 8 e usuarios aproximadamente entre 300 e 310 usuarios somos. Xa podes estar preocupada con cantidad de actividades que tens que facer e cousas, pero dis, é a hora de ir a eles. Generar como un grupo en torno ao centro de entrenamiento, que non só veñan a facer deporte. Le diría a todos los jubilados que se puede y si yo pude, tú puedes.